Aínda que ten a lista máis votada, todo parece indicar que Ángel Moldes non será o vindeiro alcalde de Poio. A formación liderada por Silvia Díaz, que conseguiu un escano o pasado 26 de maio, descartou xa a posibilidade de chegar a un acordo co Partido Popular, unha decisión nada acorde, segundo os populares, coa intención de Avante Poio de resenerar a alcaldía. É imposible, ela sabe o ben, falar de regeneración política se esa regeneración pasa porque sigan os mesmos que os últimos 25 anos. É moi complicado explicar que aquelas persoas que a ningunearon políticamente, que a votaron do partido, que lle pediron a súa acta e que ata fai moi pouco ela decía que Poio estaba estancado pola súa culpa ou que en Poio, desde que está ela na oposición, se deu conta que non había transparencia, pois dalí a uns días decir todo o contrario. Logo sabemos que está nun momento complicado, nos tratamos de entendela. Sabemos tamén que ten bastantes presións fortes externas para que faga ese tripartito, pero bueno, nos chamamos a responsabilidade. Ángel Moldes recorda que aínda quedan 12 días para a investidura. Está convencido de que todo pode pasar. Normalmente me considero unha persona prudente, eu creo que hasta o día 15 en Poio poden pasar moitas cousas. Moitas veces incluso se fan esas noticias efecto pantalla, é dicir, digo unha cousa e o mellor despois é a contraria. Nos moi respetuosos, a día de hoxe pois seguimos dicindo o mismo, somos o partido máis votado, a candidatura máis votada, o candidato máis votado, para nós é un orgullo sair á rúa e ver que a xente te quere, e despois outros ou outras tendrán que reflexionar e tendrán que saber si en este caso o calificativo que queren eles é ser os que traicionaron a voluntad política dos veciños de Poio. Aínda que Avante Poio xa pechou as portas ao posible pacto co Partido Popular, Ángel Moldes destaca as boas sensacións que tivo tras a reunión con Silvia Díaz. Nos ofrecemos primeiro que ela elexira de que forma quería estar, si quería estar nun goberno de regeneración e de cambio en Poio, ou pola contra, se o que quería era pois votarse a sí misma e deixarnos a nós gobernando en minoría. Inda así, lle ofrecemos a que fiscalizara a nosa labor, ofrecémoslle formar parte da Comisión de Goberno, ofrecémoslle presidir a Comisión de Facenda, que é a que trata os temas que van a pleno, e ofrecémoslle tamén presidir aquelas comisións que sean da súa área que ela queira decidir. Tamén se lle ofreceu presidir todos os consellos de participación veciñal. Avante Poio segue remarcando que a regeneración do goberno ten que darse dende a esquerda e por iso este xoves a agrupación de Silvia Díaz manterá unha reunión co BNG e co Partido Socialista para tratar de chegar a un acordo que poña fin a todas as dúbidas en torno a quen ocupará este posto.